Pequeñita, te amo tanto. Estamos vivas, cariño. Estamos vivas, mi chiquitica. Estamos vivas, cariño. Mi chiquitica. Chloe, aquí estoy. Esta mamá, Chloe. Ay, Dios mío, mi bebé. Mi bebé chiquitico, Chloe. Bueno, acabades de ver o emotivo encontro entre unha cadeliña e a súa dona. Pois a cadeliña esta chamase Chloe, a súa dona chamase Joa e levaban un mes sen verse. Por qué? Porque que os donos desta cadeliña tiveron un accidente de tráfico na zona de Baralla, ía a cadeliña Chloe con eles e froito do susto que levou escapou do lugar do sinistro e meteuse nun monte, a verdade que moi preto do accidente, pero non a atopaban. Estiveron un mes sen saber dela, eso sí, os donos puxeron cartéis por toda a zona, ca foto de Chloe para ver se alguén a atopaba, que se puxeran en contacto con eles, e por fin a atoparona dous mozos, Espiño. Pois temos aquí os protagonistas, Aí les poñemos cara estes dous mozos, Darío, 18 anos, Aitor, 16 anos, andaban por Baralla participando nunha proba de bicicleta. Darío, o mozo daqui, viu que algo se movía no monte, pero non daba visto exactamente o que era. Avisou aí a Aitor que parara a ver que se lle axudaba para saber que era exactamente. E xa viron a cadeliña. E a estas horas, cando son as 8:12 minutos da tarde, falamos con ambos os dous. Darío, Aitor, moi boas tardes. Boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, a ver, rapaces, maravilloso, pero eu que non me explico como fixestes vos, unha vez que vede la cadela, creo que a recoñecedes case no momento. Por que pasa isto, rapaces? Bueno, o pai da Aitor e a súa familia ian despois na ruta andando. Pois ocorríseme a min chamar a seu pai e contarlle o que nos pasou. A raíz deso fomos mirando como sacala dali. Claro, rapaces, porque vos avisastes o pai deste amigo e claro, sabía quen era a cadeliña polos cartéis que estaban postos pola zona, verdade? Os cartéis de que se buscaba. Sí. Pero... De feito, a mãe da Aitor foi a asegurarse do cartel e aí foi cando chamou a Juan, o dueño. Oye, rapaces, e como reaccionou a cadeliña? Porque, obviamente, poñemos o contexto, levaba un mes perdida, un mes soa, no medio do monte, xa é difícil sobrevivir, e por riba chegades vos, salvadores sí, pero non vos coñece de nada. Eu non sei se se asustou, se foi directamente a vos rapidamente, como fixo a probe cadeliña? Pois cando a vimos, o primeiro que fixo foi escapar e meteuse nunhas silvas que había aí na beira. Metímonos nas silvas e cando acollimos foi cando chamamos ao meu pai para que avisaran o dueño, porque reconhecimos a cadela. E moi cuidadosamente, porque tiña feridas, metímola nunha mochila que tiñamos aí con nós, onde levábamos as botellas de auga e as cousas que tiñamos para a ruta, e fomos directos para Baralla para darlle ao dueño. Claro, vos fixesteslle a entrega, por decirlo de alguna maneira, desa cadeliña ao seu dono Juan, pero claro, a súa dona, que é Joa, pois estaba hospitalizada, pois froito dese accidente e non a puidestes ver. Entón, nós o que queremos hoxe na Hora Galega é facer este reencontro entre vos e a dona de Chloe, así que saudamos xa a Joa. Joa, moi boas tardes. Hola. Bueno, Joa, acabamos de ver hai un cachiño o reencontro da túa cadeliña Chloe contigo e a verdade é que puxeron os pelos de punta porque foi maravilloso ese reencontro entre volas dúas, moi emotivo, pero hoxe temos aquí en directo pois os salvadores de Chloe, non? Ti queres lle dicir algo xa que estés aquí en directo na Hora Galega? No tengo cómo agradecerle el haber cuidado de mi pequeñita. Es algo muy grande. No tengo cómo agradecerles, que Dios los bendiga mucho. Gracias a Dios por ponernos en su camino, porque si no fuera por ellos, quién sabe qué sería de mi chiquitita. De verdad que es algo muy grande, muy grande. Estoy muy emocionada. Gracias, chicos. De verdad que les mando un abrazo grande y fuerte. E que Dios los bendiga mucho. Joa, non sei se podes ver agora mesmo a imaxe que temos en pantalla, a estes dos rapaces
que se lles esboza un sorriso nos beizos, obviamente, máis que orgullosos de ter salvado a túa cadeliña. Temos que dicir, Joa, que ti dende o día do accidente estás no hospital de Lugo, por eso vemos esas imaxes no hospital, aínda non poidaches sair, aínda te estás recuperando, pero creo eu, Joa, que hoxe acabamos de ver o momento, chegou para ti o mellor medicamento que é a túa cadeliña, Sí, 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 sí. Ha sido el mejor medicamento y el mejor ánimo que me ha traído la vida en este momento. Aí estamos moi emocionados, igual que a ti, Joa, dende logo que sí, porque estamos vivindo un momentazo aquí no Hora Galega e tamén lle queremos preguntar a Darío e a Aitor se lle queredes dicir algo a Joa, porque a verdade é que as palabras que vos adicou son ben bonitas. Pois nada, que te mellores moito e eso, que nós fixemos esta muestra de corazón e eso. Sí, que te mellores moito, que salgas adiante e eso, que nos recollimos o cadelo por mostra de corazón. Gracias, espero conocerlos y darles un abrazo muy grande. Joa, encargámonos os da Hora Galega que este reencontro entre Darío, Aitor e Joa se produza. Temos que velo, para iso, Joa, tes que sair do hospital. Sabemos que vai pasar pronto, así que recupérate pronto, recupérate xiña, sai do hospital e vemos ese reencontro entre os tres que ten que ser maravilloso. E tamén Chloe, non pode faltar. Non sei se xa tes contigo aí agora mesmo, Joa. No, a Chloe. Sí, xa tuvo que marchar para casiña, non? Sí, ella está en casa, yo estoy en el hospital. Bueno, eu creo que hoxe xa vas dormir un chisquillo máis tranquila. Joa, moitísimas grazas por estar hoxe connosco. Darío, Aitor, máis do mesmo. Un bico pros tres. Un bicazo. Gracias, gracias. Gracias a vos. Gracias. A vos, gracias.